moi cómodo, porque, bueno, había moi bons xogadores no terreo de xogo, xa o dixen onte na primeira entrevista que viase moita calidade no equipo, bueno, quedou demostrado hoxe, pena de ese gol ao final, que bañou un pouco o resultado, que non a festa. Imaginabaste ser tan aplaudido en Riazor? Bueno, vi pa xogar coa selección, no co meu clube, bueno, esperaba pois algún asubío, como é normal, pero bueno, eu viña a xudar a miña selección e bueno, creo que fixen todo o que pude. Bueno, viuse unha compenetración con Lucas, como se si levarades xogando toda a vida xuntos. Sí, con os vos xogadores é moito máis fácil, bueno, non solo Lucas, tamén Denis, que se xogara con él, Jota, Mosquera, que tamén creo que é un gran xogador, xa pegarei un toque no Celta a ver se poden fichar. Home, quero marcar sempre que saio o terreo de xogo, bueno, deu ser casualidade que puden externar o seu meu marcador en Riazor. Bueno,